A novela histórica xa ten galardón propio en Galicia. A Deputación de Pontevedra e a editorial Guiberni colaboran no nacemento do premio Dona Urraca, o primeiro en territorio galego para este tipo de obras. Imos a crear un premio, o premio Dona Urraca, de novela histórica. Non hai na provincia de Pontevedra premios de novela histórica, cando a novela histórica é un xénero da literatura que sempre ten tido unha enorme presencia e unha enorme demanda por parte das lectoras e dos lectores. As obras que obten este premio poderán ser en castelán ou en galego. O prazo para presentalas estará aberto dende hoxe ata o vindeiro 1 de xullo. Que se vai valorar polo xurado a introducción de personaxes femininos e que estea ambientada a trama na provincia, sen ser un requisito. Ademais de promover este xénero literario, o obxectivo do premio é tamén visibilizar e reivindicar as personaxes femininas. Unha declaración de intencións que xa ven dada mesmo coa escolla do nome, Dona Urraca. Foi unha raíña do século XII, sí. No século XII había raíñas. Había mulleres que ostentaban o poder político, neste caso monárquico, porque vivíamos en estados de monarquías, e foi a primeira raíña de toda Europa. A novela gañadora recibirá un premio de 6.000 euros e darase a coñecer nunha gran gala que se celebrará a finais de ano. As bases xa están dispoñibles na páxina web da editorial.